Eu son un caso raro aquí na zona da montaña. Teño unha explotación de leite, somos moi pouquiños en toda a zona que teñamos gando de leite. En tamaño para a zona é unha das explotacións grandes, pero sigo sendo unha explotación pequeniña de torno a 50 animales. E é o que hai aquí, dado a superficie que temos, moi dividida, lonxe da granxa, entonces aquí esas explotacións que hai noutras zonas non son viables, unha pola superficie, polo tipo de manexo, un pouquiño por todo. Problemas, o primeiro, que as explotacións pequenas temos que competir cas grandes explotacións, vendemos o mismo produto, por moitas voltas que lle queramos dar que temos máis calidade, que temos tal, temos carne ou leite e é o que vendemos e temos que competir con macroexplotacións. Outro inconveniente, nesta zona a superficie, é unha zona con bastante pendiente, aínda que é unha zona moi fértil, son parcelas moi pequenas e con moita pendiente. Aquí agricultores, propiamente, solamente agricultores, non hai. Todos temos unha explotación agrícola para aproveitar os forraxes para a gandería que temos. Toda a actividade que se genera na zona é derivada do sector primario, dos que temos animales. De feito, a capital do concello, as Nogais, tiña moitísimos negocios, había de todo. Pouco a pouco vai habendo menos. Por qué? Porque aquí a xente que había tiña animais, dedicábase á gandeiría. A medida que cada vez menos xente nos dedicamos a eso, os negocios vivían dos gandeiros. Entón, a non haber gandeiría, vai arrastrando a cerrar todo o resto. Eu recordo aquí, en Doncos, des que eu recorde, uns 80 veciños, e creo que había vacas en 70 casas. E hoxe, claro, había vacas en 70 casas, 4, 5, 6, 2, e hoxe quedamos 5, 6, pero entre todos non xuntamos as cabezas de animais que había daquela, ni moito menos. Iso é un estereotipo que temos aí, como que os que traballamos no campo, os que vivimos das vacas, que traballamos as 24 horas, os 365 días. Eu aí creo que moitas veces non nos sabemos organizar e temos que plantear o noso traballo como a outra empresa calquera. O sea, o que non podes pretender nos mundos de hoxe é ter unha persona dedicada día e noche todos os días a actividade que sea, ainda que sea a máis rentable do mundo, porque entonces apaga e vámonos. Eu realmente miro de outra forma. Os animais son para sacarles unha rentabilidade e iso tenche que permitir ter unha vida e máis nada. Se miras ao final do ano o beneficio e o divides entre as horas que botaches traballando, Dios mío, sabes, é mellor non miralo porque entonces dices, dedícome a outra cousa. Que pasa? Que a veces tamén vale máis a traballar no que che gusta, outra, se che gusta vivir no rural, é unha forma das poucas que quedan de poder vivir, outra que organizas o teu traballo cas horas que queres, ca forma, da maneira que queres. Entonces, por un lado ten uns inconvenientes e por outro unhas ventaxas, entonces despois xa depende de cada un. No tema da gandeiría, eu creo que vai ir moitísimo a menos, porque non hai xente nova que siga, non hai rapaces de 20 e tantos anos, xa non os hai, e dos que hai moi pouquiños que ao mellor se decidan a ter unha explotación. E despois a nivel municipal, a nivel da zona e tal, eu creo que aquí hoxe a única salida que podemos ter para ir aguantando unha población como a que hai ou similar ou que non se acabe encerrando a maioría dos pueblos é en base ao turismo.